De aquí a final de ano, o Botánico de Monte Alegre acollerá a celebración dunha vintena de actividades para todos os públicos, moitas dirixidas a compartir en familia. Eu penso que as familias cada vez agradecen máis que organicemos desde a Administración este tipo de actividades que de algún xeito os fan apartarse da rutina e fan que os nenos entren en contacto directo coa natureza e ademais que se faga esta actividade a familia en general que interactúen entre eles, non? Que teñan un espacio natural. Eu penso que ten un montón de ventaxas e así nos lo trasladan os pais e as nais que acuden cos seus cativos. E logo a xente que vai a nivel individual son actividades sempre enriquecedoras. Son propostas para mellorar a nosa calidade de vida que nos convidan a pensar e a reflexión. Entre as actividades para os nenos están o Tesouro de Monte Alegre, o decorado de cabazas polo Samaín, os contos de outono no Magosto ou un taller para crear adornos e xoguetes no Nadal. Para os adultos, este mesmo sábado, hai xa un taller de mindfulness. Todos precisan inscripción previa.